Este ciclo vai dirixido, sobre todo, a persoas con interese, no sector da extracción mineira e da construcción. Tamén a persoas que busquen unha formación práctica, porque os estudos se dan sobre o terreo. Os alumnos aprenden a realizar perforacións sobre o terreo, practicar boaduras, manexar maquinaria de movimento de terras, escavacións, facer extraccións, mostras de terreo para levar ao laboratorio a facer recoñecementos xeotécnicos. Estarán preparados para traballar en empresas dedicadas á extracción mineira e tamén a empresas do ámbito hidroxeolóxico, xeotécnico e en sectores da construcción, sobre todo de obra civil. A todos os que nos estades vendo e estedes interesados en ter máis información, podedes chamar aquí ao centro, o IES, estamos a disposición vosa. Podemos facer atencións personalizadas. Ao finalizar o ciclo vades ter traballo. Dende o IES As Fontiñas, un saúdo a todos os seguidores de Canal FP.